O voceiro popular Xoán Xosé Díaz arremeteu hoxe contra o equipo de goberno, o que acusou de mala xestión e de levar á parálise o Concello. Fixo alusión á actitude pouco democrática do alcalde José Ramón Romero, que en lugar de convocar un pleno extraordinario, tal e como lle solicitaron o pasado mes de agosto, para aprobar o reparto do remanente de tesourería por un importe de 3,7 millóns de euros, destinados ao pago de facturas a provedores e axudas a pemes e autónomos, ou darlle saída a obras tan importantes hoxe paralizadas, como son o remate da sede do Club de Remo Cabo de Cruz ou a última fase do abastecemento de auga en Bealo, entre outras, decidiu emitir unha resolución de alcaldía para non celebralo, un aspecto que, segundo os populares, vulnera os dereitos fundamentais e o labor fiscalizador do goberno que teñen os grupos da oposición. O que non pode o alcalde é impedir que os asuntos vayan a pleno, independentemente de que ele teña que incoar o expediente, que os ten que incoar todos, en todos os plenos cantos hai mocións, non? Porque é o que ten a firma, é que ten un arquitecto, é que ten un servicio de secretaría, é que ten un servicio de intervención, cando nos facemos propuestas. Pero non se pode impedir a voluntad de propoñer temas, de leválo a pleno e de evitar que a oposición faga propuestas. Por lo tanto, o que se está é embarrando a convivencia política e se está vulnerando un dereito fundamental da participación política da oposición, que é o direito a facer propuestas. A parte de que tiene de facer propuestas. Esta é unha proposta en positivo. Segundo Dieste, no seu lugar, o alcalde decidiu convocar para mañá, ás 8:30 da mañá, un pleno, nun horario que dificulta a asistencia dos edís e dos veciños, no que se inclúe tan só o reparto do remanente de forma inconcreta, e así evitar os compromisos cos veciños. Pero a nós non nos perjudica, que conste. A quen perjudica é a todos os ciudadanos de Boiro, porque nós queremos dar agilidade ao remanente, queremos que se aplique. Podíamos estar quietos e deixar que morreran solos, pero nós o que nos importa son os ciudadanos de Boiro. Estamos a final de ano, estamos a final de outubro, a final de setembro. En canto se inician expedientes outubro tal e cual, non queda tempo para aplicar o remanente. O PP tamén criticou o retraso na convocatoria das sesións plenarias. A última tiña lugar o pasado 24 de xuño, e tamén a falla de presupostos, con máis de 2 anos sen presentar unhas contas e traballando con elas prorrogadas.